A exposición Achegas das mulleres á sustentabilidade do mar ocúpase de recuperar a memoria de mulleres dedicadas aos oficios do mar no pasado e de darlle voz a aquelas que os desempeñan na actualidade. Mulleres das vilas mariñeiras, orgullosas do seu papel, que non se laian en van, que loitaron e loitan por mellorar as súas condicións de traballo e a explotación dos recursos mariñeiros. Mulleres fortes que traballan arreo, que coidaban e coidan da casa e da familia. Non falta nesta exposición unha representación de investigadoras pioneiras en ciencias mariñas, de tal maneira que a perspectiva de xénero impregna as imaxes e os contidos dos paneis. O panel que abre a exposición ten como protagonista a unha redeira actual, Sefa Abal, quen para ilustrar a invisibilidade do oficio das redeiras afirma: "A xente non sabe das redeiras e pensa que os peixes saltan sós ao barco pola borda". A partir deste panel, a exposición fai un percorrido polos oficios das mulleres do mar, dende os máis antigos como os de mariscadora e redeira, ata as investigadoras mariñas, pasando por aquelas que traballaron na salga e na conserva. O oficio de redeira é un oficio feminino centenario, invisible, que se ocupou desde sempre da construción, reparación e mantemento das redes dos barcos de baixura. Sen estas mulleres, os barcos non poderían faenar. Un oficio que ben pouco ten mudado, como se pode comprobar nas fotografías que se amosan dende 1920 ata a actualidade. A actividade do marisqueo é a máis antiga que se coñece. Os restos de concheiros atopados nos castros dan fe dela como forma de subsistencia. As mulleres sempre estiveron presentes nesta actividade, de tal maneira que aínda na actualidade representan máis do 90% da man de obra empregada nela. Na exposición amósanse algunhas ferramentas de marisqueo, como eran os achos das leiras, a forquilla e tamén ferramentas modernas como os innovadores carriños creados polas propias mariscadoras actuais. Aínda que os estereotipos adxudican a forza aos homes, a historia das mulleres do mar en Galicia dá testemunha de mulleres fortes que cargan, descargan e transportan marisco, peixe, argazo ou aparellos o tempo que se ocupan das criaturas levándoas no colo ou pola man. A venda do peixe na rúa e nos mercados foi sempre unha actividade feminina por excelencia. Tamén se poden ver mulleres protagonistas da poxa nas lonxas. A salga e a industria conserveira supuxeron a incorporación das mulleres das vilas mariñeiras ao mercado laboral. A comezos do século XX en Galicia, mulleres e nenas traballaron na salga en condicións durísimas. A partir de 1920, a salga decae ao seren sustituída pola conserva. Aínda que as mulleres supuñan o 90% da man de obra, ocupaban os postos base. Realizaban as tarefas propagadas e non tiñan posibilidade de ascenso, mentres que a minoría de homes percibía maior salario e podía ascender de categoría. A conserveira Maso Hermanos S.A. dispuña de instalacións médicas propias para as súas traballadoras. Tamén existía unha gardería a que acudían fillas e fillos das empregadas. Esta circunstancia supuña un avance para aqueles tempos, anos 50 do século XX, en que non existía asistencia sanitaria universal e gratuita, nin prácticamente educación pública. Mais o labor das mulleres non só é invisible nos oficios artesanais do mar, senón que tamén o é das investigadoras en oceanografía e as súas notables achegas, inda que acadasen recoñecemento profesional. Tal é o caso das mulleres galegas pioneiras en investigación mariña, Ángeles Alvariño González e Aida Fernández Ríos, que pechan a exposición. As mulleres que se presentan pasaron do invisible ao visible, da loita pola dignidade ao exercicio da soberanía profesional. Os paneis da exposición contan con códigos QR que levan a información contida na web marenfeminino.campusdomar.gal.